Rubén Cela, acompañado por varios membros da súa candidatura, achegábase esta mañá ata a zona do Eixo. Ali comprobaba de primeira man a situación do tráfico na zona, unha situación que para o Bloque Nacionalista Galego necesita arranxo para así dar saída a ese nudo de conexións. Nós, desde logo, creemos que isto que é a situación actual non é a solución de conectividade, que desde logo a solución que defende o Bloque Nacionalista Galego é a que contempla o propio Plan Xeral de Ordenación Municipal cunha única gran rotonda, replantexándose a solución que se lle dá o taluz e, polo tanto, mellorando a conectividade entre as dúas partes da cidade, tanto en tráfico vial como en tráfico peonírico. Tamén se preocupou o candidato nacionalista á alcaldía pola seguridade vial na zona. Nun longo traxecto non hai ningún paso de peóns e os viandantes teñen que transitar por un camiño estreito e con maleza. Pensade que desde esta rotonda até abaixo hai 2 kilómetros onde non hai absolutamente ningún paso de peóns, que moitos veciños teñen que cruzar todos os días para coller o transporte público por unha estrada que ten carril de aceleración, polo tanto 3 carrís onde os coches pasan a moita velocidade e onde existen moitísimos problemas de seguridade vial para as persoas maiores, para os nenos, para as persoas con mobilidade reducida. Esta estrada é de titularidade estatal. O Bloque Nacionalista Galego xa pediu en Madrid en varias ocasións o traspaso de competencias ao Concello de Santiago. De ser iso unha realidade, o candidato nacionalista amosou o seu compromiso de humanizar esta zona, coa colocación de pasos peonís e beirarrúas para así garantir a seguridade dos veciños.